A Deputación de Lugo achega 80.000 euros o Concello de Quiroga para ampliación e mellora do cemiterio municipal. O convenio asinado polo presidente da institución provincial, José Tomé, co alcalde quirogués, Julio Álvarez, permitirá dotar de 1.138 unidades de enterramento máis, novos accesos, xardíns, un local de culto, aseos, almacén e peche. A Deputación dá así resposta á colaboración solicitada polo Concello, co fin de que a veciñanza dispoña dos servizos que precisa, segundo sinalou José Tomé, quen enmarcou o acordo no compromiso que a institución provincial mantén co 67 concellos da provincia. Durante o actual mandato, a Deputación achegou ao Concello de Quiroga uns 2 millóns de euros.